pechos e saber por dentro separa tanto. Onde a niña, onde está o meu lardo, meus bichocos por aí dentro do corpo, como ter insectos que me sobrevoan, non se tocan, non se ven, viven no fondo. É a miña propia trampa, que non, e abrinlle a porta da xaula, que non, non sai nada, non hai nada, que non, ou si. Me trouxe unha vez unha flor, recordar fragmentos, pequenos trozos da tua voz, e agora querer escapar